pero tamén queremos dar conta águeda de iniciativas que nos parecen ben interesantes e na que igual podemos colaborar. Efectivamente, poñernos na súa pel, non? Iso é o que di esta canción. El cansancio es muy denso, me estalla la cabeza, es algo más extenso. Bajo mi apariencia física está una nube química. Facer visible a fibromialgia, esta enfermidade crónica que causa pois esas dores musculares, cansazo extremo ou problemas de sono, son algúns síntomas, pero son moitos. Fibrovisibles quere divulgar e dar a coñecer o que padecen estes pacientes, non? É a asociación que presta apoio en Galicia e ven desenvolvendo un proxecto que se chama Fibrocancións, unha iniciativa musical impulsada polo tesoureiro Hugo Cris. Hugo, que tal? Moi bo día. Hola, moi bo día, Isabel, moi bo día, Águeda. Antes de nada, expresar o meu sentir, o meu pesar por todos estes lumes que está vendo estes días. En fin, a ver se lle poñemos solución pronto. Moi ben, Hugo, moi bo día. Sí, que parece que non dá pé, non, a falar de outras cousas, pero bueno, tamén outras cousas máis crónicas seguen aí, non? Grazas por atendernos este 15 de agosto, porque queremos saber no que andades agora, non? Dicía Isabel que ademais andades buscando axuda, e podemos axudar. Tedes proxectados vindeiros 22 e 23 de agosto filmar un videoclip para un novo tema musical, Llámame, outra fibrocanción, na que vos acompaña a artista coruñesa Silvia Penide, pero que historia nos queredes contar pois neste novo tema, non? Pois sí, mira, neste novo tema que efectivamente vai se chamar Llámame, imos expresar tratar de contactar con todos aqueles afectados por fibromialgia, para que saiban que existimos, que estamos aí para axudalos. Na canción reflíctese máis ou menos o que é o día a día destes dos afectados por enfermidade. E cale é ese día a día, Hugo? Efectivamente, eso que ves. Pois é un día a día moi complicado, tanto xa temas persoais, o simple feito de levantarse da cama custa, dores, cansanzo, facer unha vida normal, o que para nós sería unha vida normal, pois eso, levantarnos, ir ás compras, ir a traballar, o demais, o traballo tamén, é un momento complicado, eso, unha enfermidade con moito estigma social, porque está como asociada, son persoas pois con preguiza, ou, que non queren facer cousas. Non é o caso, todo o contrario, teñen moitas ganas de facer cousas, o que pasa que o seu corpo non lles dá. Tamén estigma laboral, tamén, porque evidentemente teñen que facer un sobreesforzo no seu día a día no traballo, pois para cumprir cas súas tarefas e demais. Entón, o que queremos é eso, decirle a todos os afectados que existimos, que estamos aquí para apoialos, eso, que para calquer cousa que necesiten, que nos chamen. De aí Llámame, non? Efectivamente. Que tivemos, a sorte de contar ca participación de Silvia Penide, que, nos presta a súa voz para difundir a nosa mensaxe. Como dicíades, pois estamos, esta canción xa está grabada, e agora nos vindeiros días ímos comezar cas tareas de realización do videoclip, que, rodaremos por aquí na Coruña, particularmente no Monte de San Pedro. Bo sitio. Sí, e imos ter de protagonista a unha das socias da asociación que se presta aí para mostrar o seu día a día, que, de feito o videoclip vai tratar diso, de mostrar como se levantan pola mañán, de como van ao traballo, de como tamén lles custa dormir polas noites, que parece mentira, estando tan cansas e demais. Claro, ainda así o seu corpo non lles deixa tampouco, polas dores e demais. Entón, reflectilo todo iso é tamén cunha mensaxe esperanzadora. É dicir, estamos aquí para axudarvos e para cambiar as cousas no que podamos. Facedes máis cousas, ou que?
Xuntades vos aí pola Coruña. Sí, facemos moitas cousas. A ver, a asociación, bueno, ten vocación autonómica, pero sí que a súa sede están aquí na Coruña, bueno, onde facemos actividades, primeiro de xuntanzas. Como ben dicíades, facemos o que chamamos os fibrocafés, que adoitan ser os venres polas tardes, onde, pois eso, quen queira pode xuntarse, imos todos tomar un café, para contar as nosas experiencias, ver que non están sós, que hai máis casos como a eles, e iso sempre axuda moito, pois, compartir experiencias e demais, consellos tamén que se van dando entre elas, bueno, vivencias, non? Ideas tamén xurden de aí, bueno, é unha cousa que lles dá moito apoio sentirse apoiadas unhas nas outras. Sí, bueno, dime. Remarcar que estades na Coruña, non emprazados, pero o apoio é para todos os pacientes de Galicia, non? Correcto, de feito incluso, bueno, temos un grupo de WhatsApp no que hai xente de toda España, e incluso onte nos chegou unha petición de Colombia. Entón, pois, bueno, pouco a pouco parece que isto vai chegando a mensaxe. Claro. Por que isto da fibromialxia non se sabe dunha causa concreta de dicir, no, é que pasou isto e por iso agora ti tes diagnosticada fibromialxia, nin tampouco hai un tratamento eficaz que te libere da fibromialxia? Claro, non hai un desencadeante, é unha enfermedade por iso que lle chamamos invisible, porque de feito nin sequera hai unhas probas médicas que xa diagnostiquen, diagnostícanse a base de descarte, por así decirlo, hai unha serie de puntos que se van, bueno, revisando, van dando negativos, por así decirlo, pero digamos que as dores, bueno, as consecuencias persisten. Entón chega un punto que despois de moita peregrinaxe polos médicos, de anos ás veces, pois danche o diagnóstico. E ainda así co diagnóstico tampouco hai un tratamento. Basicamente o que hai son temas paliativos para tratar de mermar esas dores e demais, pero non hai nada que che vai a curar a enfermidade. Entón, por iso tamén, dentro da asociación, unha das cousas que estamos promovendo é unha recollida de firmas para solicitar unha unidade especializada no tratamento da fibromialxia e outras enfermidades relacionadas aquí en Galicia, que é unha a comunidade autónoma con maior incidencia desta enfermidade en toda España. Estamos falando en torno a un 7%, xa é algo considerable, que incluso nas mulleres elevase case o 10, un 9 e pico. Entón, pois nesa unidade darlle un tratamento conxunto, porque ao final esta xente ten que facer un gran peregrinaxe por diferentes especialistas e ademais tamén reclamar investigación para poder curala, porque hai enfermidades que mellor hai 40 ou 50 anos pois non tiñan cura ou incluso eran mortais, e a día de hoxe non, porque se investigou. Pois tratar de facer iso tamén que a fibromialxia. Creo que podemos facer algo por vos, non? Neste caso, que é un chamamento para esa peza audiovisual que pretendedes gravar na Coruña nese Monte de San Pedro 22 e 23 de agosto, e que vos fan falla figurantes. Sí, a ver, bueno, nos lanzamos tamén unha mensaxe a través dos nosos socios, xa temos case 40, co que imos, bueno, xa bastante vendados. Pero, bueno, quen queira participar está invitado a vir o día 23, o venres 23, sábado 23, perdón. Sábado, correcto, a partir das 5 da tarde no Parque de San Pedro, da Coruña, imos facer a quedada ás 5 no que é a zona do aparcamento, e entre as 5:30 e as 8 estaremos grabando por todo o entorno do parque, ca protagonista, bueno, simularemos que imos facer un concerto así en acústico, bueno, diferentes cousiñas. Entón, quen queira vir a apoiarnos e a coñecernos tamén, pois invitado está, por suposto. Pois moitas grazas por toda esta información e por toda esta actividade que facedes para a comunidade de persoas afectadas por fibromialxia aquí en Galicia. Hugo Cris, grazas. Moitísimas grazas a vos, eso, que nos sigan en redes e que contacten connosco que necesiten. Moi ben. Como Fibrovisibles, sí. Fibrovisibles. Moi activos no Instagram. Gracias. No sabéis mi sufrimiento, este tormento de quien obedezca al cuerpo. Vivo en frustración constante, fibro visible de vivir tranquila, ya casi ni me acuerdo. Gritos de desesperación por no entendernos, voz de nuestra piel